Estamos aquí no Muiño dos Geiteiros. Estamos aquí abaixo onde ten o rodicio, que xa é bastante vello. Entonces, xa lle faltan algunhas pezas. Entonces a auga por rodicio salnos aí por ese furado que vemos aí, que se ve oxidado. Aí ten aí unha trampilla pequeniña para abrirlle máis ou menos, e sale por aí. E despois, a auga váisenos por aí por ese furado para baixo. Por aí por ese furado vai e sal ao río. Aquí tiña un ventanuco pequeniño, que vamos ver agora así. Ves, hai un ventanuco pequeniño que dá unha pouquinha claridade na máis. E o techo xa vemos como está. É todo de pedra. E bueno, non ten moito, casi non se colle, aquí está o rodicio e pouco máis. Bueno, pois agora, para subir daqui hai unhas escaleiras. Escaleiras de pedra aquí mal feitas para subir. Vamos a ver se subimos para arriba, a ver, vamos subimos por aquí arriba, a ver, xa chegamos aquí arriba xa, sí, bueno. Esta peza que vemos aquí era para cerrar ya a auga, dabanlle voltas aí, e aí cerraban, e aquí ten outra tamén, que era para cerrar ya a auga, na trampilla aquela que víamos ali abaixo, que ela subiu ou baixaba. Entonces vemos aí por onde nos salió o trigo, para baixo, co furado, por onde baixaba para as pedras para moer. Vémoslo aí, por aí. A máis aquí este que temos aquí, que é con cordón, para estirar aquí, encollía ali por onde salió o trigo, abría máis ou menos. E o trigo, isto está bastante xa deteriorado, xa non está moi ben. O trigo botaban yo aquí arriba, aquí, pero está moi deteriorado xa. E bueno, a farina despois salía aquí. A ver, se alumbramos aquí, ves, ainda están aquí os atazos de coller a farina, o rodo, a malocazo de collela, toda alrededor, salía toda alrededor desta pedra, salía a farina por aí. Ves, temos ali o rodo, que tiraban por ala co rodo, e temos aquí o cazo de collela. E bueno, entonces aquí, por este lado, temos o que lle chamaban o burro, que este xa está entornado, xa caeu, xa se sueltou de arriba, estaba enganchado arriba aquí, ali arriba naquele furado, estaba ali enganchado, e xa se sueltou, e caeu para ali para o lado, está ali entornado. E entonces, este muiño, pois xa é moi vello, non se sabe exactamente os anos que ten, que é moi vello. Temos o techo, que ten algunha goteira, pero non moitas ainda está bastante ben. Entonces aquí, ao rente deste había outro. Aquí había outro muiño. Pero, como podedes ver, está o furado solo. Aquí non hai nada. Este non sei que foi del, desapareceu. Louvaríano ou non sei que foi del. Seguramente o roubaron e louvaron as pedras. E deixaron quedar o furado aberto e non máis. Porque tiña porta, como a esta que temos aquí, e a porta xa a louvaron. Tamén. Deixaron todo aberto e foronse, punto. E bueno, despois a auga, ves, ten aí unha ventana, ainda ten as contras, os cristales non ten, eses foronse, non sei onde irán, sabe Dios. Entonces agora aquí a auga salía despois do muiño, salía por aquí abaixo, polo medio destas pedras. Salía aquí, que estou mirando desde a ventana do muiño, estou mirando para baixo, e salía aquí por estas pedras abaixo, e iba todo por aí abaixo, pola beira do río abaixo, iba todo por aí abaixo, e palo. É todo por aí a fraga, así xa se pode ver que é todo fraga, carballos pequenos e tal, entón non ten con moitas penas todo o cacho, ten moitos collos grandismos, e bueno, por aquí é o río que vai á pasada da Barra, entón xa a igrexa feita e vai por lo abaixo. E pouco máis ten que ver. Como podedes ver, este muiño, agora estou aquí pola parte de arriba, prácticamente está todo enterrado debaixo da terra, porque eu agora estou aquí na terra natural por riba, estou á altura do crucel do muiño. Este é moi vello, moi antigo, e xa vai bastante deteriorado, non está en bon estado. Como podedes ver, este era o cubo do muiño,
que está feito nunha pena. Entonces, xa non tuveran que facer nada, nada máis que picar a pena e facer o furado, e pozaba a auga e facía presa, que era a que baixaba para baixo. Pero xa a duras penas se ve como está todo cheo de maleza, e bueno, aí hai un furadico cativo que salía a auga por aí. Entonces aquí, máis arriba, temos aquí unha, tiñanlle aquí posta unha trampilla que xa non se ve como estaba posta, e o cano, pois bueno, viña por aí adiante que prácticamente non se ve. Entonces, isto prácticamente vai en ruínas, se non se recupera, caerá todo. Vamos por aquí abaixo, vamos a ver se chegamos á beira do río, vamos aquí polo medio das penas abaixo, habemos de encontrar un furado que non sabemos de enterrar todos, non sabrás. Vamos por aquí abaixo, e vamos gravar a ver se chegamos á beira do río, que eu non sei se chegamos ou non, vais a saber agora. Nosotros baixamos por aquí abaixo, así a modo, non é fácil baixar, pero bueno, vamos baixando e tal, para mirar aquí a auga, a ver como está. Vamos por aquí, a ver onde chegamos, que eu non sei onde podemos chegar, que isto está peligroso. Sí, bueno, sí, chegamos aquí. Xa vimos antes ali por onde salía a auga, entonces aquí sigue sendo un terreno que ten moitas pedras e, bueno, prácticamente non se ve a auga. Vemos aí ao fondo unha pouquiña, aí vemos un charco cativo, e depois xa se vai para lá abaixo, pero non temos ali, non temos maneira de chegar. Entonces, desde aquí, témonos que conformar co que vemos, e nada máis.